A visita do conselleiro de Industria Francisco Conde ás instalacións de Estaleiros Catoira en Rianxo respondía a unha invitación realizada pola dirección desta empresa familiar, dedicada dende hai uns 100 anos aproximadamente á construción e reparación de barcos en madeira. Durante a visita, Conde reivindicou a necesidade de que a construción naval en madeira se convirta nunha industria máis competitiva. É unha mistura entre artesanía e industria que está permitindo que esta asociación e os 20 asteleiros que conforman parte de Agalcarri podan manter este legado patrimonial, este legado cultural e tamén, ao mesmo tempo, dar un servizo moi importante ao sector a través da promoción da construcción de embarcacións de madeira aquí en Galicia. Nos últimos anos a construción de novas embarcacións en madeira é menor, polo que a súa base de traballo limítase, salvo contadas excepcións, ás reparacións de embarcacións xa realizadas. Sobre todo facemos reparacións e modificacións de embarcacións. Antes o máis común para nós era construir barcos e de feito é a nosa pasión e queremos volver a ela. A evolución é inversa totalmente, cada vez se construyen máis embarcacións de outros materiais. Cada vez somos menos carpinteiros de ribeira, eso tamén xoga a nosa contra, é dicir, todavía algo máis que debemos concienciarnos todos é que adolecemos todavía hoxe de unha formación regrada. É dicir, outros países, a pesar de que xa non teñen ningunha carpintería de ribeira en activo, si teñen esa formación. E falo de Suecia, de Escocia e se non me equivoco, de Holanda tamén. Aínda así, nos últimos anos producíronse algúns avances. Un deles se cadra dos máis importantes, un primeiro informe favorable da Dirección Xeral da Mariña Mercante, de cara á consecución dun selo de calidade para a carpintería de ribeira, algo que o sector levaba perseguindo dende hai tempo. Para nós é un paso importantísimo no sentido de que ese amparo da Dirección Xeral da Mariña Mercante nos dé para conseguir unha marca, un sello de calidade de construcción naval en madeira galega. Ese sello de calidade visualiza as embarcacións de madeira como un produto que non debemos ver obsoleto, sino ao contrario, moderno, seguro, de excelentes prestacións e ecolóxicamente sostible. Dende a Asociación Galega de Carpintería de Ribeira, Agalcarri, lanzouse tamén unha proposta á Administración, a construción dunha embarcación tradicional galega, un proxecto que xurdiu na propia asociación hai uns anos, pero que quedou paralizado por distintos motivos, un deles a falla de financiamento.